ahora, en nome do BNG, pois lamentar e condenar ese último asesinato machista que vimos de coñecer que aconteceu durante esta madrugada na Coruña e que se sabe xa que, ademais, por riba, o asasino tiña xa antecedentes en materia de violencia machista. Entón, isto que nos devolve unha vez máis é a crua realidade da violencia machista e que as medidas que se están tomando, sobre todo no ámbito da prevención e da intervención nos casos, pois é absolutamente insuficiente, non? E, polo tanto, pois chamar tamén a sociedade galega a movilizarse co feminismo deste país que convocará para o próximo sábado e tamén a seguir reivindicando que se tomen medidas contundentes para que non teñamos que vivir isto cada pouco tempo no noso país.